Sí, o modelo de cidade que defende o BNG para o Concello de Ourense é un modelo de cidade que se sustenta en varias cuestións. Un modelo de cidade democrática, na que as persoas se sitúen como primeiro eslabón desa cadea, un modelo de cidade a escala humana, onde as persoas se sitúan no centro, e un modelo de cidade que aposta pola sustentabilidade, con un transporte público eficaz e eficiente. Dentro dese modelo, nos concebimos un corredor, unha senda verde que vaya de sur a noroeste da cidade, e por iso queremos darle continuidade a este espazo que empeza no Paco Paz e remata en Untes, para darle prioridade ás persoas, para que esta continuidade física se vexa reflexada aquí neste espazo concreto do Pabellón dos Remedios, e para que isto sirva de nexo de unión entre unha parte da cidade e a outra. Este é unha das modelos de cidade polos que apostamos, unha modelo de cidade sustentable que aposta, insisto, por as persoas no primeiro plano.